Moi boas noites. Benvidos todos e todas a este Escépticos no Paz, no que nos pregunta o noso poñente de hoxe si queremos creer ou non. E pedimos... Espera que enchufo o cacharro. Enchufo o cacharro. Pedimoslle a Borja Tosar, como gran especialista que é en ovnis e cousas así, que nos fale de ovnis e demais cousas. Borja Tosar é astrofísico, é un dos divulgadores del coido que máis entusiastas que temos en Galicia. Tamén sei que agora se dá por voar polos ceos como piloto e, bueno, nos pode falar de moitas cousas relacionadas co ceos e coa astronomía, e se enganchamos no seu traballo diurno hasta nos pode falar de cosas de bancos, pero non vai ser o caso. Por qué? Bueno, esa será para outro día. Bueno. E para nós todo o luxo poder contar con el. Isto é Escépticos no Paz, unha iniciativa de charlas mensuais sobre ciencia e escepticismo, que montamos un grupinho de xente, colabora aquí o Airas Nunes, e colabora tamén o Círculo Escéptico e a ADP, Sociedade para Avance do Pensamento Crítico. E entre todos, pois, agallamos todas estas charlas e agardamos que vos guste. Todos. Bueno, nada, deixa así. Bueno, moitas gracias, Manuel. Moitas gracias a todos por vir. A verdade é que é un placer ver un montón de xente nunha charla de ovnis, porque a última charla que din sobre ovnis fai uns 10 anos, creo que viñeron 2 persoas. O cal, bueno, sentimentos encontrados. Moi ben por unha parte, porque non viñeron 2, e moi mal porque a charla saliu moi mal, non viñeron 2. Pero, bueno, aparte disso... Bueno, moitas gracias, Manuel, por invitarme, moitas gracias aos Escépticos no Paz, moitas gracias ao Airas Nunes por apoiar a divulgación científica. Ademais, moitas gracias a vos por vir e apoiar a divulgación científica en directo. De feito, na ciencia fai falla que o vos interese, porque senón os políticos nos interesan pola ciencia e non hai presuposto para a ciencia. Entonces, vos xa estades facendo ciencia simplemente co feito de estar interesados e estar hoxe aquí. E, bueno, planazo. I want to believe. Bueno, aquí eu non quero creer, pero o que se ti que xa estás máis posto en todo isto do mundo ufológico e ovni, no mundo do misterio, seguro que sabes que é unha referencia a isto. I want to believe. Con ese ovni aí estupendo aí tal, os rumorosos, unha escena impresionante, non? Tú imaginas, estás un día aí polo bosque e zaca, platillo volante, non identificado, non? Eu quero creer. E de feito, non é coña, eu quero creer. Eu quero creer que hai ovnis. Eu quero creer que hai vida extraterrestre. Eu quero creer que a vida extraterrestre é máis avanzada que nós e veñen aquí a axudarnos, a curar pues, todo tipo de enfermedades, a solucionar o cambio climático, solucionar o problema dos microplásticos, a arranxar todo, non? E ninguén estaría máis contento que a min de que fora verdad que aquí chegan os extraterrestres e extraterrestres entre nós e os extraterrestres van vir a botar unha man e hai civilizacións super avanzadas por aí. Cando eu era un rapaz empezaban todo isto, eu quería creer. De feito, a mí me gustaba a astronomía, me interesaba un pouco e claro, se te metes na astronomía de pronto encontras a revista Año Cero, a revista Misterios e cousas destas, programas de misterio que había moitísimos máis que hoxe nos anos 90, non? De pronto eu, cando era un rapaz, decía, bueno, astronomía mola, pero resulta que aquí hai un tipo que me dice que estamos sendo visitando por inteligencias alienígenas na Terra, non? Que veñen uns platillos volantes super avanzados e veñen con unha tecnoloxía tremenda, non? Eu pensaba, como rapaz, pero isto é super interesante, como os gobernos non se volcan nesto inmediatamente, fan un montón de accións e comunican isto, e como isto é super interesante, teño que saber máis dos extraterrestres, non? E claro, cando te metes no mundo extraterrestre, con I want to believe, ti queres creer, e logo empezas a entrar nese mundo, empezas a enterar dos extraterrestres, e agora están no horizonte temblando, porque dicen,
Manuel Vicente di, trouxen estos para falar de ovnis e de momento está falando ben. Porque, de verdad, o meu interese polos ovnis, o sea, é que me arrastrou a astronomía. Eu son agora astrónomo e ten que ver, porque me molaban os ovnis, entonces eu salía a vigilar a ver se salía un ovni ali por Sarria. Entonces estaba aí e tal, non sei que, claro, estaba Júpiter detrás da Lua, que non está mal, pero bueno, pero ovnis non había. Entonces, que sea astrónomo incluso ten que ver co fenómeno ovni, non? E aquí xa parou de hablar ben do fenómeno ovni. Cando te metes, descubres que non hai nada. O sea, que todos son testemunhas, que todos son testimonios, fotos borrosas, casos raros, pouca evidencia, non? Entonces aí te dá un pouco manchado. Este é o póster de Mulder, I Want to Believe. Que, bueno, de Expediente X, os que sodes máis novos non o pillades e tal, pero os que sodes da miña quinta, bueno, mira que non flipei eu con Expediente X, non? Ademais, é unha serie que é unha obra mestra, porque precisamente xunta o I Want to Believe de Mulder, que é un fanático dos ovnis e de creer nos ovnis en cousas raras, co escepticismo científico de Dan Scully, que era unha médico, era totalmente empírica, totalmente estética, que estaban todo o tempo en contraposición o escepticismo total, o empirismo total, a ciencia total, con Malcolm, que era a paixón total e o credulismo total, porque tamén tragaba con todo, non? E no final dos episodios nunca deixaba claro que había pasado, non? Tiraba todo un pouco máis a Mulder, pero bueno, por clickbait. Claro, quen gaña? Mulder ou Dan Scully? Que está tal, non? De eso entraremos hoxe en tal. Unha das cousas que tamén é unha sorte, aparte de que estes ti aí, é tamén que precisamente cando me chama Manuel me dice vente dar unha charla de estéticos de vida extraterrestre, claro. Non sei, de cousas extraterrestres, tal, de vida, será de vida noutros mundos e tal, nunha perspectiva científica. Porque claro, na actualidade, como veñas dar unha charla de ovni, non tes excusa, porque xa non hai interese polo fenómeno ovni. Certo? O que pasaba nos 90, que había un montón de revistas do máis alá, do año cero, falando de ovnis e programas a cascoporro de ovnis, resulta que xa non hai. O sea, queda Iker Jiménez aí sobrevivindo e algunha revista, pero pouco máis. Pero, sen embargo, deu a casualidade de que para estes estéticos no paz se reactivou totalmente o fenómeno ovni a nivel mundial. De pronto sale por todos lados, mira. Esto xa o biches por aí nas noticias, non? La Marina de Estados Unidos admite el avistamiento de 3 ovnis. Quen non viu isto? No telexornal, todos, verdad? Alguén non o vi? Todo isto de que a Marina desvela documentos ovni, cousas extrañas e cousas tal. Además, sona a Marina de Estados Unidos, que parece unha cousa seria, non? Pues parece que está desvelando fenómenos ovni, non? Por todos lados. La Marina de Estados Unidos confirma que los vídeos ovni son reales, la Marina de Estados Unidos admite que estos vídeos ovni son reales, Estados Unidos confirma que los ovnis existen, la voz de Galicia. Toma ya. Que es muy buen periódico, ¿eh? Es muy buen periódico, ¿no? Google Trends, fenómeno ovni. Aquí tes as búsquedas sobre tema ovni en Google a nivel España, creo que está a nivel España, nos últimos 5 anos. E mira, ves aí por aí máis ou menos a intensidade, pouco a cousa, bueno, aquí tal, aquí tal. E mira, non se ve moi ben porque está así o cañón un pouco tal, pero vamos darlle aí, mira que pedazo pico. O máximo interese en Google Trends polo fenómeno ovni nos últimos 5 anos foi o mês pasado, cando me chamou Manuel Vicente. Que non o sabía Manuel Vicente. Manuel Vicente me chama, podes dar unha charla de vida alienígena? Oh, pois é o tema tal. Me dice, ai, sí. Inquietante. Eu non digo nada, ti non sabías nada desto, non, Manuel? E dixe, non, precisamente, que pasou estos 5 anos? Mira, non me chama Manuel, non me chama Manuel. Aquí me chama porque lle dou 50 euros. E me chama xusto no momento xusto, exacto, non? Que pasou? Pois saliu un artículo en New York Times que, wow, que é iso? Os pilotos da Mariña dos Estados Unidos reportan objetos voladores non identificados. Pumba! O momento que máis se buscou o tema ovni nos últimos 5 anos. Pero resulta que se estudias un pouco, resulta que este artículo ven de outro artículo de junio de 2019 que un curioso caso de ovnis da Marina de Estados Unidos que se reactivou, é o mesmo artículo, o que pasa é que cambiaron unhas cantas cousas, pero son os mesmos feitos, 2 ou 3 vídeos da Marina de Estados Unidos
que salen, parece, uns ovnis, non? Pero resulta que este non é o artigo original, senón que o artigo original é de decembro de 2017. Este é o artículo original que logo copiaron neste artículo, que logo copiaron neste artículo. O sea, todos estes picos son o mesmo artículo. O mismo feito. Os vídeos da Marina dos Estados Unidos que tamén que... E, bueno, isto é que aquí se desclasificaron os expedientes OVNI do Exército do Aire de Defensa de España, e resulta que neste momento pois salieron moitas noticias de que parecía que había algún expediente misterioso con algún obxecto volador, e no Faro de Vigo, seguro que te acordas, que saliu un ovni do tamaño da isla de Gran Canaria, se aproxima a costa de Galicia. Ou iso dixo un piloto. Bueno, se houve o tren de Galicia, aquí hai un picazo da leche por iso, porque saliu no Faro de Vigo. Bueno, nestes 5 anos hai eso que saliu no Faro de Vigo, que de feito empuxa bastante isto, e hai só un artigo sobre fenómenos ovnis, todo o demais é ruido. O que é señal do fenómeno ovni, por lo menos no interese da xente, é un artigo que se autorreplica 2 ou 3 veces, é unha desclasificación de documentos do goberno que ten un caso ovni dun piloto que viu nos anos 70 un obxecto do tamaño da isla de Tenerife ou algo así, vindo para a costa de Galicia. Bueno, non parece que sí que hai moito interese ahora no fenómeno ovni, pero non parece que tal. Logo tamén coincidiu, non digo nada, non é? Que era o Congreso Ufológico Mundial en Barcelona. E mira, precisamente, mira, ademais ves este que é un Michio Kaku, como se dice isto? Michio Kaku. Como se dice isto? Michio Kaku, non? Sí, Débora. Sí, está escrito. Pero como se pronuncia? Michio Kaku, es que sona gato. Non quero faltar. Bueno, é un dos máis grandes divulgadores de ciencia do mundo. Ten libros de divulgación da física imposible, bueno, un de multiversos e tal, non sei que. Bueno, divulgador potente. Se pones no National Geographic Channel, seguro que sale cada 15 minutos sale contando cousas de buratos negros e tal, non sei que. E resulta que é un físico, un científico de verdade que foi ao Congreso de Ufoloxía e que lle deu certa seriedade a un congreso de xente que vai falar de ovnis e de fenómenos extraños, non? De feito, xa saliu un artículo que hace uno de los divulgadores científicos máis conocidos del mundo en un congreso de ufología. Eso nos preguntamos todos. Pero, en todo caso, todo o que arranca todo isto do fenómeno é este artigo do New York Times de 2017, decembro de 2017, no que salen 3 vídeos de fenómeno ovni, unhos ovnis que a Mariña certifica que grabou. Vamos a entrar dentro do artigo, en investigación do artigo. Este artigo está escrito por 3 persoas. Ralph Blumenthal, que ten outros artículos como os humanos son aducidos por extraterrestres e un montón de cosas así, non? Fanático total do fenómeno ovni, un montón de artigos de ovnis, de cosas de ovnis, conferencias de ovnis, prácticamente vive do fenómeno ovni, é un profesional do fenómeno ovni. Leslie King, que ten libros sobre ovnis, artigos sobre ovnis, da conferencia sobre ovnis e prácticamente ten unha academia ovni. Vive dos ovnis. Ellen Cooper, que ten un Pulitzer compartido por outro artigo, e o que se explica que ela neste artigo como tal é que o New York Times sempre mete a alguén da súa plantilla de prestixio para controlar un pouco o artigo, non? Neste caso, Ellen, non sei se controlou moito o artigo, pero bueno. Estos son os escritores do artigo que salen tal. De onde salen os vídeos? Que son a base do artigo, non? Porque o artigo é a Marina saca uns vídeos con ovnis. De onde salen os vídeos? Bueno, pois aquí hai 2 señores. Harry Reid, que é un senador dos Estados Unidos, e Robert Bigelow, que é un empresario de éxito da hostelería, ten uns hoteles estupendos e millonario, e ten un montón de cartos, e é un fanático da investigación espacial, das misións espaciais, e de feito ten unha pequena axencia espacial e chega a ter contratos a NASA. O sea, un aficionado bastante á exploración espacial. E tamén os ovnis. Pois resulta que en Estados Unidos sabes que os senadores fan campaña para financiar a súa campaña electoral, e resulta que Robert Bigelow financiou en gran parte a campaña do senador Harry Reid. Vamos a explicarlo gráficamente. Aí está. Este é o que pasou. Entonces, pagou ya a campaña electoral unha moneda de cartos, isto é público, é certo.
Entonces, Harry Reid, que sabe que lle gustan moito os ovnis a Robbie Below, lle concedeu o Advanced Aerospace Threat Identification Program, que é un programa militar da Marina dos Estados Unidos para, nos datos da Marina dos Estados Unidos, buscar posibles ovnis e posibles fenómenos extraños, dotado con 22 millóns de eurazos. Ti me pagas a campaña, eu te paso un contratiño que leva a túa empresa que é Below Aerospace. Bueno, pois esa empresa fai unha investigación de, creo que 15 anos de vídeos, documentos, testemunhas, fai entrevistas, bueno, se gastan 22 millóns de euros en investigar o fenómeno OVNI con todos os recursos da Mariña, e, bueno, sacan unhas conclusiones que en principio quedan por aí, pois, paradas, non? Literalmente, o proxecto pecha porque non ten ningún interese ou non sale nada relevante dele. De feito, pecha o que se indicaba que non parece que haya nada interesante, por eso vamos pechar e gastar os cartos noutras cosas que parecen máis interesantes, non? Claro, pero pecha, pero todos os que están traballando na empresa de Below neste proxecto montan outra fundación que é The Star Academy of Arts and Science, que xa son así a cousa guai. Hacia as estrelas, a Academia das Estrelas de Arts and Science. Entonces, montan esto e empezan a desclasificar toda esa información que sale da Mariña de Estados Unidos, non? Esa información que teñen acceso, non? Bueno, despois desta introducción entre ese caro artigo, vamos ver os vídeos dos ovnis. Entonces, se hai alguén sensible, bueno, que se poña así cerca da entrada, porque pode ser esto, é moi forte. Podemos poner aquí o micro un poquinho, sí, non? Para que se escoite os gritos. Bueno, o primeiro vídeo. Que tal? Bueno, este é un dos vídeos. Vamos tentar analizar un pouco. Primeiro, o que ves non é unha imaxe en cor natural, xa te das conta, é unha imaxe térmica, o que detecta a cantidad de calor, e o que indica a cámara son as formas con cantidad de calor. Entón, o que estás a ver é unha forma que máis que exactamente ser unha forma invisible e luz visible, é se hai calor ou non nesa zona, non? O sea, unha cámara térmica. Na Casa das Ciencias temos unha, na terceira planta, se queres ir a xogar un día por aí, pois vas xogar ca cámara térmica, e ves un pouco como funciona. A da Casa das Ciencias é todo en color, ten moita máis abanico de temperaturas, non? Pero isto que fala de que eso é máis quente ou máis frío con respecto ao fondo, non? Como funcionan estas cámaras? Vou poñer un vídeo que é moi exemplar de como... Mira, isto é unha cámara idéntica á cámara que grabou este obxecto descoñecido que viches, está grabando igual. Mira, ves aí un manchón. Nun momento pasaremos de imaxe térmica a imaxe invisible. Un avión. É o mismo vídeo. O que pasa é que pasas de térmico a visible. Viches aí, mira, mira, mira. Bueno, aí está o pau. E aí tes. É a mesma imaxe. O que grava esta cámara non é un obxecto como podes ver unha cámara normal. O que grava é a temperatura. Se algo está máis quente co entorno, o grava con un manchón. O que lle pasa este avión. Que lle pasa este avión? É de turborreacción, ten dos reactores, sale o aire moi quente, pero moi quente, entonces quenta todo o aire do entorno e ademais fai unha pequena estela turbulenta de reacción, entonces eso fai que fai como unha bola. O que hai aí non é unha bola, é un avión que está soltando calor, e o que ves é unha bola de calor que solta o avión, nada máis. Claro, aquí, bueno, esta é unha foto na que se xunta unha foto visible dunha foto térmica de como se ve un avión con dúas turbinas, un avión de reacción típico, non? Claro, de isto, o obxecto
voante non identificado que publican os vídeos da Mariña, terás que reconocer que é bastante cuestionable que eso sea moi raro, non? Bueno, sí, é un manchón negro nunha cámara térmica e tal, que pode ser? Un avión. Vamos, en principio, creo que non teño que argumentar moito máis, non? Alguén ten alguna... Paramos en algún momento, non? Todo ben, non? Ademais, unha das cosas que ten o gimbal, que o sistema de cámara que utiliza este avión, é exactamente este. É un sistema rotatorio, non? Que se move. Resulta que cando unha lente se move, pois tamén parece moverse o glare, o reflexo, se ve aquí un tal, do que se move, non? No último momento, unha das cosas que decían é pode ser un avión, pero fixo un giro rarísimo. Fixo un giro rarísimo porque a cámara non estaba, o obxecto non estaba xusto diante do avión, senón que o avión iba nunha trayectoria diferente e a cámara iba seguindo o avión, iba rotando. Entonces, se sumas isto, o glare de tal, te sale unha explicación bastante convincente e bastante normal para ese obxecto que fotografía Mariña. Claro, misterioso. Os pilotos xa escoitas que non parecen dar voces de alarma de que non se asustaron, a verdade. Pois, bueno, viron aí unha cosa na cámara térmica, detectaron, e, bueno... Explicación. Cando... Aquí temos que tirar, na ciencia se tira moito da navalla de Ockham, que Ockham o que decía é se tes dúas explicacións dun fenómeno, e máis ou menos as dúas están ao mesmo nivel, que xa é poñer moito, o sea, vida extraterrestre non quixera en platillos volantes un avión. Normalmente a máis sinxela é a explicación correcta, non? Entonces, pola navalla de Ockham habrá que decir que o máis probable que un avión, ou polo menos este vídeo non xustifica falar de ovnis, vida extraterrestre, nin fenómenos raros, nin ocultación de datos, nin cosas raras. Parece. Bueno, vamos a ver o segundo vídeo porque igual hai sorpresa. Bueno, en canto a imaxe ou rock, o funcionamento mesmo que o que vimos de imaxe térmica, non? O que pasa é que este parece que vai moi rápido, de feito se chama Go Fast, este vídeo, non? E parece que é un obxecto que vai a moi baixa altura a unha velocidade brutal con respecto ao mar, non? A toda velocidade, non? Cuarto milenio, a semana pasada, falan desto, na mesa de cuarto milenio, hablan de 7 veces, 10 veces a velocidade do sonido. Impresionante, non sei que, moi baixiño, tal, non sei que, misterioso, inexplicable, maniobras que non pode facer ningún piloto, ningún avión ca tecnoloxía actual, non sei que. Pois sí, bastante, parece que vai bastante rápido. O que pasa é que todos os numeriños que ten aquí todo isto teñen un significado claro, se o sabes interpretar, por exemplo, rango, este é un significado, que o que mide directamente a imaxe con un radar é a distancia este obxecto. Esa distancia é o obxecto. E todo por aí tes a velocidade do avión, a trayectoria do avión e tal, non vamos meternos en fariña. Pero Héctor Socas, astrofísico do Instituto de Astrofísica de Canarias, fixo un cálculo en base á trayectoria do avión, a trayectoria máis ou menos onde estaba ese obxecto, e como estaba apuntando a cámara, que son todos os datos que hai nese HUT, e que con matemáticas de segundo de BUP, sacou todo este grafiquiño e fixo isto en MATLAB, non? Pois mira, pois máis ou menos pasou isto, non? Nese vídeo o que pasou foi isto, non? Que pasou? Pois encaixa perfectamente o fenómeno cun globo sonda. Isto de aquí debe ir a unha velocidade de 40 km por hora. Por que se ve tan rápido? Por que se ve tan rápido? Para iso hai un vídeo que explica moi ben porque é unha cousa, cando fotografías un obxectivo con moito aumento, dende unha velocidade, e dende a diferencia entre o fondo e o obxecto que fotografías de unha forma determinada, o que fai un efecto que parece que vai moi rápido. Mira, vou poñer un vídeo no que un globo está soltado, un globo destos que te regalan nos restaurantes para os nenos, pois un globo destos soltan un globo, prácticamente está quieto no aire,
e resulta que o que tes é un dron dando voltas cerca cun objetivo parecido ao que tal. Parece que vai rapidísimo, verdad? O globo está prácticamente parado no aire. O efecto que se busca, que fixeron nun foro, é usar un dron a alta velocidade pasando cerca e facendo xusto ese efecto objetivo que está no vídeo de Go Fast. O sea, o obxecto non iba a 7 veces a velocidade do son, iba a 40-30 km por hora. Son matemáticas, isto xa outro podemos especular que fora un avión ou non, isto son matemáticas. O obxecto non vai a 7 veces a velocidade do son, non. Vai a 30, 40 km por hora. Velocidade de coche sen multa. O sea, que nada perigoso, o sea, é que non dá nin para quitar puntos, o sea, dos de DGT. Explicación con respecto á reflectividade. Globos sonda. Os globos sonda, que son moi recurridos para falar do fenómeno OVNI, os globos sonda, é que soltan moitísimos. En Coruña soltan un todos os días, a veces dous, deste tamaño, con reflectores, cacharrada e tal, para medir cousas na atmósfera, para medir precisamente os ventos a gran altitude, a contaminación da atmósfera e facer os mapas que precisan a navegación dos avións para aterrar nos aeroportos e navegar polo mundo. Entonces, destos soltan por todos lados un montón, e se tens unha estación meteorolóxica, non sei se hai en Santiago globos sonda, supoño que sí. Onde está a de Santiago? En Fontiñas. Seguramente lanzan todos os días para saber... En Meteorice tamén saldrá un globo sonda todos os días. Como te pille despistado, grabas así un pouco tal e ovni. Ademais, moitos levan un reflector de radar para identificar o globo sonda mellor, que podería facilitar precisamente o que pasa neste vídeo, non? Entonces, obxecto volador non identificado, vida extraterrestre platillo volante, cosa misteriosa, globo sonda a 30 km por hora. Bueno, outra cosa que dicen nestos vídeos, que aproveito a seguinte diapositiva para introducir, é que en cuarto milenio, unha das cosas que decían estos vídeos que foron filtrados pola Mariña dos Estados Unidos e que conseguiron sacalos nesta fundación para darlles ao público e comunicar este fenómeno que estaba oculto e que estaba todo tal, non sei que, non sei cuánto. Vamos, que Prometeo sacando os ovnis do Olimpo para entregarlle a chusma. Uns cracks que son capaces de entrar na Mariña dos Estados Unidos, sacar un vídeo clasificado de ovnis e poñer un cuarto milenio sen que os asesinen. Bien, entón, aquí tens o formulario original da Mariña, publicado na página web da Mariña, na que a Mariña, tras unha petición desta fundación, entrega os vídeos públicamente á fundación para a súa difusión pública e publicados en YouTube. Isto é a página web da Mariña, ten un formulario, a Mariña dos Estados Unidos, as leyes dos Estados Unidos permiten que os ciudadanos pidan vídeos e pidan información a Mariña, e a Mariña ten un comité, decide se esa información é super secreta, medio secreta ou pouco secreta, non? Super secreta, pois non, quen asesinou a Kennedy, non te lo van a dar. Pero hai outro tipo de información que está reservada porque igual sale a cara dun piloto, sale unha cousa, bueno, protección de datos de toda a vida, ou sea, se sale unha cara dun piloto, o piloto terá que utilizar salir un vídeo, non? Estaba nese nivel de protección. Se presenta un formulario e a Mariña cede os vídeos. Esta fundación que permítelles publicalos. Estos vídeos non foron filtrados nin nunca foron top secret. Nunca. Que isto, en cuarto milenio, super secreto, filtración, en todos lados filtración. Bueno. Se miras dentro do formulario, aquí están os 3 nomes dos vídeos, non é? Que é? A Mariña identificou uno como balón, como globo sonda, no seu día. Bueno, parece... Navalla de Ockham, vida extraterrestre, platillo volante, objeto misterioso, globo sonda. Xulga por ti mesmo. Bueno. Recapitulación con respecto aos vídeos que xeneran este artigo e que con este artigo xeneran todo ese interese polo fenómeno OVNI inusitado nos últimos 5 anos. Vamos a ver. Este proxecto de investigación do fenómeno OVNI con todos os recursos da Mariña, accedendo aos vídeos secretos da Mariña, os documentos clasificados da Mariña e testimonios da Mariña secretos e todo. Investigando un arco de fenómenos de creo que de 20 anos, 22 millóns de euros,
xente traballando, yo creo que sei, de todo. Big Data, que está moi de moda ahora, supone que utiliza bien. 5 anos de investigación, 22 millóns de dólares gastados en isto. Resultado, estos dos vídeos. Pois, un borrón e outro borrón. Obxectivamente son dos borróns. Non hai máis. Nin hombrecillos verdes, nin platillos volantes, dos borróns. Que se colles a mínima, de alguna forma, análise, parecen un avión e un globo sonoro. Xustifica isto todo interese ovni, artigos, investigación, cuarto milenio. A ver, non. Isto, a ver, non é por onde collero, son dos borróns, eu quero creer, pero non son parvo. O sea, eu de verdad quero creer, e cando vin este tema me metí a fondo, empecé a mirar todos os foros de internet, empecé a mirar tal, non sei que, verdad? Non fixen os cálculos porque xa están feitos por Héctor Socas, pero estaba tal, non sei que, o de sempre, que pasa o de sempre? Bueno, cando te metes no fenómeno ovni, non hai nada. Intentos por investigar o fenómeno ovni. Houve moitos intentos serios por investigar o fenómeno ovni. De certo, os máis coñecidos, os máis famosos, é o Project Blue Book, que agora hai unha serie en Netflix. De feito, xa non hai nada do que non haya unha serie en Netflix. Project Blue Book, e logo tamén o Project Sign, e logo, ao final foron 4 ou 5 proxectos diferentes que investigaban. Estos son proxectos da Mariña originales, nos que investigaban casos ovnis, testemunhas ovni, reportes ovni, ese granxeiro de Massachusetts que dixo aterrou un platillo volante e me fixo un dibuixo raro no campo de maíz, aducirme unha vaca, todo, o sea, estos proxectos tiñan moitísimo máis presuposto, eran moito máis vellos, son dos anos 70, dos anos 60, con moitísimo máis presuposto, e con todo investigaron un caso ovni, con científicos de verdade dentro do proxecto. 12.618 casos, dos cales 701 son inexplicables. Inexplicables porque non había datos para confirmaros. Todos os demais tiñan máis ou menos unha explicación normal, ou polo menos non super misteriosa que non se justificaba tal. Un dos científicos que traballaban neste proxecto é o respetadísimo Carl Sagan, que, aparte de ser un gran divulgador, que verías en Cosmos e te sonará por aí de portadas de libros e tal, é un dos científicos, un dos astrónomos máis brillantes de todos os tempos. Prácticamente o padre da planetoloxía e o padre da astrobioloxía. Publicaba en Nature, semana sí, semana non. Carl Sagan estivo totalmente inmerso no proxecto Blue Book e o que dixo despois de... Él tamén, como a min, quería creer nos extraterrestres, e de feito decía así, e unha das cousas que dixo deste proxecto é: los casos fiables no son interesantes y los casos interesantes no son fiables. O sea, o que interesa non temos datos e non podemos mostrar nada, e do que temos un montón de datos non é nada interesante, non é ningún fenómeno raro, non? E así acabou o proxecto Blue Book, o proxecto Sign, ou un montón de proxectos sobre isto, non? Non encontraron nunca unha super evidencia do fenómeno ovni, non encontraron nunca un trozo de material extraterrestre, un trozo de unha nave extraterrestre, unha célula extraterrestre con un ADN totalmente diferente ou outra cosa diferente do ADN. Non atoparon unha foto non borrosa dun ovni. Se buscas por aí, non atoparás nunca unha foto ben dun ovni, é que non as hai. Donde? É que non. Sen embargo, había moitísimo interese, había moitísimos casos, os casos foron disminuindo. Donde van, ti que estiveches nos 90, donde van esos dibuxos nos campos de trigo, de cousas raras, donde van esas adopcións de vacas, esas adopcións... E xa non vou hablar das cosas sexuales da noite dos extraterrestres, o sea, onde vai todo eso? Cada vez hai menos, cada vez hai menos. Por que hai menos? Por que hai menos ovnis? Xa non hai fotos de ovnis, casos misteriosos e tal. E, de feito, é unha paradoxa brutal, porque resulta que nesta época é a época en que máis cámaras de fotos hai por aí. Todos levades como 4 cámaras de fotos encima. Porque agora os móviles non teñen unha cámara de fotos, teñen a de selfie, teñen o gran angular, teñen o normal e teñen un tele. E o iPhone seguro que ten 5. É que levas, o que menos, leva 2 cámaras dos cámaras no peto, e leva 2 cámaras de vídeo
e dos cámaras HD que podes sacar fotos, jo. O meu móvil xa saca fotos das estrelas, xa podo sacar fotos das constelacións, que eso era impensable. Antes na astronomía, para sacar unha foto dunha constelación, tiñas que ir ao campo, a un sitio superalexado da contaminación lumínica, ponerte aí a sacar fotos durante minutos para que te salgan as estrelas. Ahora sacas o móvil, sacas a luna, sacas as estrelas. É brutal. E todos levamos unha. Este é o gráfico de como foron aumentando as cámaras nos últimos anos. Por aí tes os anos 50, cando aparecen todo este fenómeno, os anos 70, por aquí os 2000. E mira, bueno, dependendo do color, pois é unha cámara de naranja é cámara de smartphone, unha é de cámara reflex, das cámaras simplemente de pantalliña directamente, de compactas, bueno, diversos tipos de cámaras. Resulta que o gráfico está cortado por aquí. O sea, a evolución foi así. O gráfico en proporción é así. En 2016 se fabricaron, solo en 2016, 1.500 millóns de cámaras de fotos. O sea, que cada 5 anos hai unha cámara de foto por cada persona na Terra. Eso solo en 2016, o sea, tú mira a cantidad de cámaras que se fan. Nunca houve tantas cámaras de vigilancia, nunca houve tantas no hora, o sea, en todos lados, nas gasoliñeiras, nos supermercados, para o tempo, meteorolóxicas, no teu móvil, para mirar se o can sale ao xardín. O sea, hai cámaras por todos lados. En este momento que hai cámaras por todos lados, esta é a lista de empíricas, de evidencias ovnis empíricas. Xa está, non hai nada. Non hai ninguna foto boa. Donde están os ovnis? E máis aún, como resulta que volve a resurgir o fenómeno ovni? Como resulta que volvemos a falar de ovnis? Que están Google Trends, que é un momento no que máis a xente busca ovnis e tal, non sei que. Como sobrevive hasta aquí? Todo isto ten que ver co mundo do misterio. No mundo do misterio hai un montón de xente que en parte vive delo, en parte son os apaixonados desos. Son os Malders. A mí me tocou Scully, pero resulta que son os Malders que les gusta o fenómeno ovni. I want to believe. Eles queren creer. E creen, xa está, non teñen que justificarse, pois hai ovnis, todo misterioso. Cando pasa un avión, deixa un chemtrail, que, bueno, outro día falamos deso. Que é un chemtrail? Isto está perfectamente descrito por Carl Sagan, como funciona isto, e como sobrevive esta xente. Claro, esta xente, te chegas e lle contas o que lle conto eu, e non te publican no New York Times. De feito, se a mí me levan ao cuarto milenio, pois, que mal rollo. Porque hai want to believe, pero non se tonto. O sea, isto non se colle nin por pinzas. Carl Sagan fixe un relato perfecto para explicar como funciona a transmisión de información do fenómeno ovni e de todos os misterios. Cando hai unha sociedade respaldada en ciencia, que hai un montón de cousas empíricas, que ti sabes perfectamente como son as cousas e non crees, senón que sabes, como é posible que sobreviven todas estas creencias basadas en cousas non evidentes, non empíricas, que non están demostradas e que simplemente son contos? Como sobrevive isto, non? E Carl Sagan fixe un relato que é buenísimo, que é: teño un dragón en mi garaje. Ti imagínate que vas pola rúa e te encontras un amigo e te di: teño un dragón no meu garaxe. E ti lle dirás: que pasada, teño que ver o dragón ese, pero xa é. Dice: nada, vente, que vamos ver o meu dragón que teño no meu garaxe. Entonces chega aí o teu colega, abre o garaxe e te atopas isto. Pois unhas caixas, a pintura de pintar a habitación outro día, la bici para facer a dieta, bueno, o cortacésped. E, bueno, cousas por aí, trapalladas. E as palas aí do jardín. E te dice o teu colega: aí tes o dragón. E claro, tú dirás: pero non se ve. Me dice: xa, é que é invisible. Bueno, pero ti como científico, o que tens que facer é, bueno, vamos a tomar esa premisa como certa. O dragón é invisible. Deixa que faga un experimento, vou diseñar un experimento. Para detectar o dragón que é invisible, vou poñer un pouco de fariña polo chan, entonces o dragón é invisible, pasará polo chan e irá deixando as pegadas, non? Non te va a funcionar. Pero por qué? É que é un dragón invisible que flota no aire. Bueno, vamos a diseñar outro experimento. Entonces, xa que é un dragón invisible que flota no aire, vou soltar un cubazo de pintura que se pegará ao dragón e se verá a forma do dragón. Non te va a funcionar. ¿Pero por qué? Porque é un dragón invisible que flota no aire e que é incorpóreo. Bueno,
Pois entonces vou traer unha cámara térmica desas dos aviones e vou poñela e vou detectar o fogo que solta o dragón cando se enfada e tal, non sei que. Non te va a funcionar. Porque é un dragón que solta fogo frío. Que diferencia hai entre un dragón invisible que flota no aire, que é incorpóreo e que solta fogo frío, e un dragón que non existe? Ninguna. Pero é xusto o que xogan toda a xente do misterio. Calquera cousa que ti digas, hai un argumento totalmente frívolo que pode botar atrás. O truco é que todas as premisas valen, non? Se ti chegas e dices, eu vou a Cuarto Milenio e conto isto, me dirán, estás en el ajo. No fondo eres un agente infiltrado da Mariña dos Estados Unidos. Pero tú me has visto, me habrían echado ya, o sea... Aquí estamos, e tal. No, engordaste precisamente para falsificarte e infiltrarte entre nosotros. Bueno, pues, que yo vou facer? A todo que eu lle podo dicir algún fanático do OVNI, sempre me pode dar algún argumento frívolo para desmontarme, sempre baseado na premisa de que ese argumento é válido. E non é válido. Na ciencia, o que hai que hacer é demostrar. A ciencia é de evidencias. Non é de, non podes demostrar que non. Hai que demostrarlo. E outra cosa que decía Carl Sagan, que máxima na ciencia é cando ti queres demostrar algo que é extraordinario, requires de probas extraordinarias e de evidencias extraordinarias. Ti se queres probar algo moi normal, pois requirás unha evidencia normal, porque é un caso que pasará moitas veces, que a todo o mundo lle pasará e será moi fácil de replicar. Ti se queres probar unha cousa moi rara, moi extraña, moi sorprendente, terás que aportar unhas probas tremendas, precisamente porque é un caso escaso, porque é difícil de replicar, porque é difícil de medir. Entón, se queres demostrar que hai un fenómeno totalmente segredo, aí, que pode estar relacionado con cousas misteriosas, tipo nos visitan inteligencias extraterrestres e ovnis e cousas así, terás que ter unhas probas brutales, un trozo de nave extraterrestre, unha célula extraterrestre, un extraterrestre, unha foto buena, algo así. E non tes nada. Unha das cousas que nos pasa aos astrofísicos moito con isto é que, bueno, hai tres cousas, veño de outro sitio de contaros precisamente, hai tres cousas que sempre temos que soportar todos os astrofísicos cando alguén que non nos coñece nos dice é que es astrónomo. E as tres cousas son: ti crees que hai algo máis alá? Hai vida máis alá da Tela? Eu creo que Plutón é planeta. E para que gastar tantos cartos no espazo si realmente temos tantos problemas na Terra? Entremos en tal. O interese polas cousas extraterrestres é moi constante. E, de feito, a xente reporta casos ovnis, especialmente os medios de comunicación, e preguntan precisamente: ti crees que é algo extraterrestre? E resulta que a min, non sei por qué, me chega, eu creo que cada 3 meses me chega un fenómeno ovni. Más ou menos. Trouxen solo dos que máis me molan. Dos casos ovni que me chegaron a mí e que bueno, investigámoslo e vos conto as conclusiones, que son realmente inesperadas, non? O primeiro é este ovni era de Malpica, ovni de Malpica, La Voz de Galicia. Moi buen periódico. En serio, Un bólido para el solsticio. Bueno, fenómeno ovni. Me chaman un día e tal e me dicen, non sei que, mira, é que hai en Malpica, hai unha fotógrafa da Voz e tal, que está sacando unha cousa misteriosa, tal, non sei que, con brillo estrano, unha forma estrana, non sei que, tal, non sei que, tal, non sei que. Me dice, que pode ser? Home, unha cousa rara non creo e tal, non sei que. Podes pasar a foto? Non, é que non está a foto e tal, porque non sei que problemas tal, non sei que e tal. Bueno, como é tal, non sei que e tal. Bueno, pois era un bólido. Dixenlles e tal, un bólido unha estrela fugaz moi grande e tal, non sei que, sería un bólido e tal. Eu non había visto a foto, non? Tampouco é para tanto. Eu creo que non é para sacar. Non, hai que sacarlo porque tal, non sei que tal. Noticia, un bólido para solsticio. Por isto non foi un ovni. Porque en principio a noticia iba para ovni, iba para obxecto estrano por encima de Malpica. Yo, a ver, será un bólido, será tal, cando me mandes a foto te digo, non? Chega a foto o día seguinte, foto, RAW, tal, non sei que, moi ben, formato, boa cama, objetivo, cálculos, tal, non sei que, Photoshop, tal, non sei que, vemos tal, non sei que, tal, zoom. Este é o obxecto. Este é unha ala,
este é o timón de cola, este é o brillo do sol que estaba xusto por aquí, co ángulo exacto, estaba reflexando na panza do avión. Un avión. Corrección do ovni do Marqués a día siguiente. Es un bólido, es basura espacial, era un avión. E así acabou o ovni de Marqués. Este é un dos casos ovni máis brutales que tiña. Pero deixei o mellor para o final, que o ovni da playa da Lanzada. El faro de Vigo. Perplejidad en la Lanzada tras detectar en el cielo una nube verde con discos rojos en su interior. Decenas de personas y astrólogos dicen haber observado objetos extraños en el cielo de la comarca. Conto-vos así rápido. Observación das Perseidas, bueno, se xunta xente, tal, non sei que, tal, e de pronto, na noite, observando as Perseidas, aparece unha nube verde con discos rojos no interior. Unha das cousas máximas, guardei isto para este momento, que decimos entre os astrónomos, é que un da problemática do fenómeno ovni, para demostrar o fenómeno ovni, é que os astrónomos nunca vemos ovnis. Nunca vemos ovnis. Nunca. Eu son astrónomo, nunca vi un ovni, mira que vin cousas raras, moi raras. Nunca vi un ovni, ni cheguei a casa pensando que sería eso que vi, máis ou menos lo reconoces. Aquí está Monge, que está aquí, Rubén, que astrónomo, tú viches algunha vez un ovni? No. Mónica? Tampoco. Manu, tú que de vez en cuando vas a observación? Astrónomos, sí, protostrónomo. Tú viches algunha vez un ovni? Débora, viches algunha vez un ovni? Manuel Vicente? Algún astrónomo máis na sala? Nada, ninguén astrónomo máis na sala? Bueno, resulta que os astrónomos nunca vemos ovnis, como Rubén nunca ve ovnis, e mira que ten horas de observación, pero este é de que se queda hasta que amanece, o sea, este é de que empalma o desayuno. Está ido a noite con un montón de cámaras, de telescopios, de caralladas, tal, non sei que, listo para fotografiar o pedazo de platillo volante. Tens alguna foto de ovni? No. Eu tampouco. E claro, o que pasa é que cando nos sentamos os astrónomos, que isto cando se nubla pasa moi a menudo, pues nos sentamos para falar das nosas cosas, falamos e ningún astrónomo nunca ve un ovni. E resulta que nunca tes un amigo astrónomo que ve un ovni. Tú sabes esta teoría dos 6 puntos de conexión, non? Algo así, non? O 7, algo así, que estou a 7 puntos de coñecer Scarlett Johansson. Pues resulta que nos astrónomos non coñeces, por moitos astrónomos que conoces, nunca coñeces un astrónomo que lleva un obxecto volador non estricificado, ni nada raro, ni fotografía nada raro. Mira que os astrónomos salimos con un montón de cámaras ao campo, non? E claro, unha das cousas que me fastidiou nesta noticia, especialmente, é que dixen un astrónomo está dicindo que viu unha cosa rara no faro de Vigo. Eso dói. Porque é unha rareza brutal. Na miña vida, mira que teño colegas astrónomos, non vou decir amigos, porque amigos non teño, pero que non me queda nadie. Pero teño un montón de colegas astrónomos e ninguén me dice, bueno, igual é porque eu son así un pouco tal, e me dicen, a este non lle vamos a decir nada, que vive en ignorancia. Pero ninguén di nada dos ovnis e tal, non sei que. E non coñeces a ninguén. De pronto aparece unha playa lanzada que dice que ve cosas raras. Me meto no Facebook, claro, digo, pero tío, que biches e tal? E xa é un tío raro. Empeza, que eres non sei que, listillo tal, non sei que. No, a ver, te estou preguntando se algún sacou unha foto. Bueno, xa ves a cuestionar aquí as cousas e tal, eu sei o que vin e tal, non sei que. Foto non sacaches. Non, e cantos estades? 20. En 2016, en serio. En 2016 estabas 20 personas e ninguén tiña unha cámara de fotos. Bueno, é que foi... Comentario de Facebook. Unha conexión mental paralizounos un pouco, tal. Seguro que está desde astronomía, ali na lanzada de noite nas Perseidas e tal, non sei que. Bueno, listillo... Aparece o periodista. Empezan a insultarme, pero a saco. Pero, a ver... Evidencias, a ver, fenómenos extraordinarios requieren evidencias extraordinarias. Ya va, listillo, tal. Bueno, non había fotos e tal, o que me sacaron foi é que estaba ali un guardia civil e un médico jubilado. Home, como argumento científico. E de feito, logo saliu na noticia da prensa, sale o de Guardia Civil, e o Guardia Civil se enfadou e chamou o tío e dixo: "Por que me temos que citar, non sei que máis rato? Eu non vi nada raro."
Bueno, unha movida. En medio de todos estes comentarios de Facebook, me chama unha colega da Agrupación Astronómica Sirio, que é unha agrupación astronómica que leva un observatorio de Cotobade, que te recomendo moitísimo que vayas. É unha agrupación que fai unhas observaciones astronómicas brutales, controlan un montón, están levando un proxecto de divulgación que para mí é o mellor que se fai en astronomía en Galicia, pero é unha pasada. Chegas ali, é un observatorio nun sitio privilexiado para observar as estrelas, ves a Vía Láctea, as estrelas, é unha pasada. Entras nun telescopio, que é un dos telescopios máis grandes de Galicia, estás vendo Xúpiter, nebulosas, planetarios e tal, non sei que, bueno, con un pouco de sorte te dan café. É a leche, é gratis. O sea, ten aí un bote para deixarles algo, por Dios, que son astrónomos e non cobran nada, non ten ninguna subvención, van porque lles gusta. E para que ti disfrutes, non? Entón, se queres ir, pues, acórdate, o Observatorio de Cotobade, agrupación sí, que te metes en internet, e podes pedir para ir. E te dan cita, eso sí, dan de mes en mes, pero vas ali e pasas unha noite en un planazo chulísimo aí no Observatorio de Cotobade, precioso. Bueno, pois me chama Loli do Observatorio de Cotobade e digo, oye, que estamos aquí falando tal, e temos que, porque nós non nos queremos meter porque nos insultaron moito antes e tal. De feito, estaban defendendo un pouco do Sirio. Me dixo, pero temos un dato aquí que é bastante interesante. Temos fotos do OVNI. Bueno, eso, mira, acordo ese momento, foi mirar por teléfono, ¡buah! Dice, temos fotos do OVNI. Chaspaso, tal, non sei que. E yo ali, ¡buah! Las fotos do OVNI, tal, non sei que. Tal, sí, tal, sí. Estas fotos son do obxecto do que falaban no reportaxe do Faro Vigo, estaban xusto no punto dende a Praia Lanzada que se debería ver, na hora exacta, no minuto exacta no que se viron. Este era o obxecto que viron o astrónomo que viu unha cousa rara. Vou soltar un pouco o campo, ves aí un fenómeno raro. Non vou entrar en detalles no que pasou despois. Solo te vou poñer a noticia. Vecinos e astrónomos creen que el supuesto ovni da lanzada eran unos globos con luces LED. E aquí vemos a chica que estaba de cumpleaños e, bueno, soltou 600 globos con luces LED. Bello, porque estaba de cumpleaños. No es momento en el que se sueltan los globos con luces LED. Home, sí, a ver, mal, porque non debes soltar globos porque soltas plástico, eso irá mal, estaba cerca da playa, as pilas teñen, di Manuel Vicente, as pilas, é verdad, as pilas son moi contaminantes, eso non está ben e tal, non sei que non. Pero molou un montón. Chegou Facebook, me echaron. Pero bueno, son cosas que pasan, investigando ovnis non faz amigos, non faz amigos. Se alguén coñece a Isaías, que é o astrónomo, pois un saludo. O a Manuel, que é o periodista. Nada, era unha cousa que en principio saltou como OVNI. Resulta que, bueno, o Isaías tiña máis de Mulder que de Scully, bastante máis, porque resulta parece que máis que era un tío que se dedicaba aos ovnis, que comprou un telescopio, que un tío que tiña un telescopio e viu un ovni. O tío tiña un grupo de ufología e ovnis en a lanzada, facía observacións de ovnis na lanzada, e o que parece é que ninguén iba ás observaciones ovni, comprou un telescopio, empecé a hacer, claro, se tes un telescopio sempre te vai ás observaciones porque mola. Entonces aí empezaba a captar público e tal, non sei que, bueno. Caso pechado, estos son os dos meus expedientes X favoritos dos ovnis. Claro, eu quero creer igualmente. Eu quero creer. Pero resulta que todo isto, ainda que parezca moi emocionante decir, falar platillos volantes, extraterrestres que veñen e tal, que isto mola moitísimo, resulta que unha das cousas que te dá ciencia é que, sin creer, sabendo, a búsqueda de vida extraterrestre nestes momentos é moitísimo máis emocionante que todo o misterio que te venden. Moitísimo máis. É un momento clave na historia da ciencia, clave na historia da astrobioloxía e da astronomía. É un momento chulísimo, o sea, é que posiblemente non hai un momento máis chulo para ser astrónomo que este. Primeiro, porque somos das primeiras xeracións, hai 2 ou 3 xeracións, nas que por primeira vez temos capacidade para comunicarnos con civilizacións que están no cosmos, ou civilizacións inteligentes. Como? Porque somos das primeiras civilizacións na historia da humanidade que temos radio. Esta é unha foto do telescopio Paul Olin,
Paul Allen é un dos fundadores de Microsoft, que ten moitos cartos, e fixe unha donación brutal para o proxecto SETI. O proxecto SETI é un proxecto de búsqueda extraterrestre científico, no que están científicos da NASA, astrofísicos, enxeñeiros, e xente que toda escalis. O sea, é un proxecto que se leva facendo dende fai casi 50 anos, o sea, leva moitísimo, todo financiado con fondos privados, porque ninguna institución pública dá cartos para isto, e a idea do SETI é, do mesmo xeito que nós temos radio e podemos comunicarnos por radio, se salen extraterrestres por aí, poderán ter radio e poderemos falar con eles por radio. Entonces habrá que poñer unhas antenas e escoitar, a ver se nos chaman os extraterrestres, non? O sea, cando poñemos unhas radios, unhas antenas de intentar escoitar extraterrestres, é totalmente científico. É o que debemos facer porque igual os extraterrestres mandan mensaxes e nós non estamos escoitando porque non miramos para eles. De feito, xa estamos mandando mensaxes porque todas as emisións de radio, especialmente as máis bellas, son potentísimas. Por exemplo, Manuel Vicente ten un programa de radio. O sea, dentro de 30 anos, cando chegue a Vega, ou 20 algo anos, cando chegue a Vega, os extraterrestres de Vega, se hai, escoitarán a efervescencia de Manuel Vicente, aí a saco. E dirán, buah, que programa de radio máis bo, e tal, non sei que. Pola relatividade, cando vayan a conocer a Manuel Vicente, estará jubilado. Pero bueno, esos son problemas de espacio-tiempo, outro día. Pero podemos comunicarnos con a civilización, entonces paga a pena escoitar. De momento non temos ninguna sinal, non temos ninguna comunicación con extraterrestres, pero quedan moitísimas frecuencias para buscar, moitísimas cosas para buscar, e de feito, o radiotelescopio Paul Allen é un cambio drástico na búsqueda extraterrestre. En os 50 anos do proxecto SETI, todos os datos recabados, de feito, se estabas no 90, había un proxecto que era o SETI at Home, que foi un dos primeiros proxectos de cloud computing, que era que te baixabas un salvapantallas que analizaba a señal do radiotelescopio adhesivo en busca de mensaxes alienígenas. E de feito que decían que se descubrías no teu ordenador un mensaxe alienígena e ponían tu nombre como cooperador, un mensaxe de tal, non sei que, salía Nobel e todo isto, non? Imagino. Resulta que todos os datos nos últimos 50 anos recabados por proxectos SETI, Serendipity e un montón de proxectos de búsqueda extraterrestre, o radiotelescopio Paul Allen, neste momento, só en 3 anos vai recabar 10 ou 100 veces máis, dependendo de como vaya. O sea, non fixemos nada. Ahora estamos por primeira vez intentando buscar sinais de radio extraterrestres. O problema é que igual, como nós, cando encontras sistemas de comunicación máis eficientes, como os móviles, o Bluetooth e cousas así, pois sí que deixas de emitir tan forte, non? Pero estamos buscando, isto é verdad. Calquer día salta aí, se encende a alarma no observatorio, mensaxe extraterrestre, e temos aí unha pelicontact, pero de verdad. Isto está pasando. Mais aínda, seguro que lees moito por aí na prensa, especialmente La Voz de Galicia, falar de exoplanetas. Exoplanetas. Planetas que orbitan outras estrelas diferentes do Sol. Cada vez se descubren máis, pero claro, se descubren exoplanetas, pois hai rocas por aí. E xa está, tampouco teñen máis interés. Bueno, no principio atopamos Xúpiteres calientes, que son planetas moi grandes e moi calientes, que están moi preto da estrela, logo fomos encontrando un pouco máis pequeniños, e agora, por primeira vez, se están empezando a encontrar exoplanetas do tamaño da Terra e de características similares á Terra. Estamos atopando planetas do tamaño e características da Terra. De feito, na Universidade de Puerto Rico teñen un laboratorio de habitabilidade planetaria que leva Méndez, que é unha cousa chulísima. Fixeron unha cousa que era o índice de similitud ca Terra. O sea, como un planeta parecido ca Terra dependendo de certas características. Non son todas, non? Pero te digo que todos estos exoplanetas que sabemos que están aí e que son certos en este momento son planetas que se parecen máis a Terra que Marte, con ese índice. A ver, Marte tampouco é unha bicoca, En Marte se te soltan sen escafandra duras 30 segundos. Non estou pa cabeza, se non pasa tal, pero 30 segundos, 60 segundos, dependendo de tal, isto é un tema que non dura moito en Marte, non? Pero é o mundo máis parecido á Terra que coñecemos, non? Estos planetas, en moitas características, son máis parecidos á Terra que a Marte. Moitos están dentro da zona de habitabilidade, que significa que poden ter auga líquida en superficie, e polo que sabemos da Terra, en canto houve auga líquida en superficie na superficie da Terra, apareceu a vida instantaneamente. Non sabemos moi ben con que, pero enseguida que houve auga líquida, apareceu a vida.
De feito, aínda non sabemos ben se en Marte hai restos de vida. Todas as sondas que mandamos a Marte, excepto as Viking, non buscaron vida. Ahora vai ExoMars, e vai Mars 2020, que son sondas que van buscar vida en Marte especificamente, pero ata ahora eran todas sondas xeolóxicas. De feito, a noticia que lías era xa topado vida agua en Marte. Esa era a noticia de Marte, non? Pois, aínda non se ha buscado ben se hai vida en Marte neste momento, claro, microbios, o sea, bichos non creo, pero microbios aínda non sabemos os restos de microbios. Entonces, estamos nese momento que aínda non sabemos se hai vida en Marte, hai algunha evidencia de que pode haber vida microbiana a certa altura nas nubes de Venus, se dice que hai posibilidade de que haya vida basada nas fosas submarinas e nos volcáns submarinos de Europa, que é unha luna de Xúpiter que ten un océano de agua líquida salgada baixo a superficie de xeo, tamén hai en Encélado. Hai un montón de sitios que aínda temos que mirar dentro do sistema solar e que igual estamos nos microbios, que bueno, dirás microbios, pois non é para falar, nin tal, non sei que. Pero é interesante, porque se atopamos microbios no sistema solar significa que por aí afora ten que haber moitísimos máis e que a posibilidade de que aparezca vida inteligente, se desarrolle e salga unha civilización con quen falar ou con quen intercambiar información é moi alta. Neste momento, como só temos unha experiencia, pode ser moitísimo, pode haber moitas civilizacións ou pode haber ninguna, non sabemos. Entonces, atopar vida no sistema solar ou noutro mundo, aínda que sexa microbios. Eso está pasando ahora. Os detectores que permiten analizar os planetas por primeira vez nos novos telescopios espaciais e nos novos detectores dos grandes telescopios da Terra van ter capacidade de analizar a composición química das atmósferas dos exoplanetas. Non só saber que hai un exoplaneta, o seu tamaño, a súa órbita, senón saber se nesa atmósfera de exoplaneta hai certos marcadores como oxígeno, como metano, que indican que ali debe haber unha actividade biolóxica, non geológica, que debe haber microorganismos, algas, bichos, o que sexa. Eso está a punto de acontecer. Eso está a punto de acontecer neste momento. En calquera momento pode salir a noticia, e de feito, nos próximos anos, ou nos próximos meses, ojalá sea nos próximos meses, saldrá a noticia de parece que hai unha evidencia de vida no planeta tal, non sei que, porque na atmósfera do planeta tal se atopou un marcador de tal, non sei que, haberá unha discusión, outro científico dirá, bueno, é un error instrumental, outro dirá, bueno, que eso é unha cosa xeolóxica que no modelo, e como sempre en ciencia, pois é un pasiño para diante, dous pasiños para atrás, un pasiño para diante, dous pasiños para atrás, tres pasiños para diante, un pasiño para atrás, a ciencia non vai nunha liña recta lineal, sino que vai para diante, e o debate científico sempre está aí. Entón, haberá esta discusión, ímola ver todos dentro de uns meses, ou con moito dentro de un ano, non? Vivimos por primeira vez a época na humanidade que vamos a topar evidencias de que pode existir vida noutros planetas. Se atopamos microbios noutros planetas, nun exoplaneta, significa que debe haber vida en moitos outros planetas, non? E con eso máis probabilidades de que haya unha civilización analítica e alguén con quen falar no cosmos, non? Isto é brutal. Esta é a lista de exoplanetas ahora actualizada, que hai un montón de exoplanetas, e mira, simplemente, estos son todos os exoplanetas que neste momento sabemos que existen no sistema solar. Están clasificados, para arriba son quentes, para a dereita son grandes, para ali son pequenos e para baixo son fríos. Entón, estos son os hot Júpiters, que estos son moi grandes, máis grandes que Júpiter, moi quentes. Bueno, se van baixas, estos son fríos e para aquí son pequenos. No medio, terras. Neste momento hai 22 planetas como a Terra detectados que sabemos que están aí. Claro, como a Terra entre comillas, sabemos que teñen o tamaño da Terra e que está na zona de estrela xusto para ter a temperatura que debería ter a Terra máis ou menos. Que logo desenvolve unha atmósfera que permita a vida e que permita que aparezca a vida é outro paso bastante gordo, non? Pero estamos nesa época en que estamos empezando a descubrir planetas como a Terra. Isto mola moitísimo. E o mellor é que é verdad. Con isto, eu quero creer. De verdad que quero creer. Eu estou aquí e de verdad, se eu neste momento estou dando esta charla de astronomía, todo o rollo de fenómenos ovnis que houve nos 90 ten moito que ver. Expediente X ten moito que ver. Por que eu flipaba con eso? Eu decía, pero hai ovnis, hai extraterrestres visitando a Terra, e como os políticos non se poñen con isto? Como non hai unha división do exército para isto? Como que non hai unha feira desto para ir a velos? Claro, isto é super importante, están visitando nosotros, además eu pensaba, pero se deben ser super inteligentes, haberá que facer aeropatines ou a cosa que eu pensaba de rapaz. Pero onde está todo eso? O sea, hai que tal, non sei que, por que ocultan si mola mogollón? O sea, isto está guai. O que din é que os humanos non estamos preparados para esta noticia tan impactante. Bueno,
dende te levanos dando a traca cos extraterrestres. Eu creo que mañana dicen que hai un extraterrestre e pensas nalgúna das outras noticias que hai por aí todo o día machacando. Eu creo que non sale nin importada. Xa estamos acostumbrados, non creo que o vamos a soportar despois de tanta ciencia ficción. Entonces, é verdad que quero creer. Creo que é importante. E se estou aquí ten que ver cos ovnis, que os ovnis tal. Pero do mesmo xeito que quero creer, non son parvo. Entonces, non hai evidencia, non hai ninguna tal. E a nada que faz un mínimo análise estético de todo isto, se desmorona todo e perdes todos os ovnis como area nos dedos da mano. O sea, non hai nada. Sin embargo, a ciencia dá todo o contrario. Dá saber que hai planetas orbitando outras estrelas, que algúns son como a Terra, que neste momento estamos a punto de empezar a detectar por primeira vez planetas con vida. Bueno, sin microbios, algas, o que sea. Vai ser a bomba. É unha época super emocionante. Entonces, eu quero creer, pero mellor saber. Moitas gracias.